O Centro Goianés acolleu un acto organizado pola Deputación de Pontevedra, o IGADI, o Concello de Tomiño e a ECT Río Miño. O evento contou con entrevistas, conexións internacionais con Portugal, Brasil, Cabo Verde, São Tomé de Príncipe e música do Xía para pôr en valor a irmandade dos países de fala galega. A presentadora do programa, Digo Chuveu, da TVG, Esther Estevez, foi a responsable de conducir a gala, que contou coa participación musical do Xía, quen interpretou varias pezas coa lusofonía como nexo. Na parte institucional foron entrevistadas a presidenta da Diputación de Pontevedra, Carmela Silva, o deputado de Cooperación Transfronteiriza e director do AECT, Uxío Benítez, a alcaldesa de Tomiño, Sandra González, e o presidente da Cámara de Vilanova de Cerveira, Rui Teixeira. Na parte cultural, social e económica participaron presencialmente o historiador Ramón Villares, o xornalista Julián Rodríguez, a investigadora e filóloga Elena Pousa, o excorrespondente da TVG no Porto, Carlos Portas, e un longo, etc. A gala comezou coa intervención da alcaldesa de Tomiño, Sandra González, que fixo de anfitrioa e salientou que Tomiño é a súa veciñanza e terra e pobo de lusofonía, fronteira e ventá cara ao mundo, pola súa vinculación de sempre con Portugal, mas tamén máis alá do mar co Brasil. Subliñou a alcaldesa a súa esperanza en que a gala sexa o primeiro dunha serie de eventos que poñan Tomiño no centro por ser en esencia territorio transfronteirizo. Destacou tamén que a lusofonía é unha ponte para o galego porque abre caro ao resto do mundo, xa que a lingua que nos identifica como país é a expresión máis humana e o galego ponnos en contacto con millóns de persoas. Tomou despois a palabra o presidente da Cámara de Vilanova de Cerveira, Rui Teixeiro, que falou da boa relación entre ambos os concellos e como comparten servizos ao terse constituído como Eurocidade. Como broche final, a presidenta da Diputación, Carmela Silva, puxo de manifesto na súa intervención o forte vínculo e unión entre os povos transfronteirizos do sur da Galiza e do norte de Portugal, que sempre foi moito máis aló do xeográfico. Somos, como se di nesta gala, povos diferentes máis irmáns, como amosou a grande Nélida Piñón, a quen hoxe lembramos. Temos linguas irmás e temos compartido vida, subliñou. Vivimos nun espazo común onde non nos separa unha fronteira, senón que precisamente nos encontramos no lugar de maior achegamento entre estas dúas culturas. As e os habitantes das dúas beiras do río témonos relacionado con afectos, con relacións comerciais, sempre por riba de calquera división administrativa ou política. Sempre, ademais, coas persoas primeiro, ese tamén o noso lema, engadiu a presidenta da Diputación de Pontevedra. Estamos máis perto que nunca e impulsamos proxectos que continúan a reafirmar esa visión e cos que queremos potenciar o noso territorio, subliñou e acabou Silva. Isto é o que escribía Nos Diario para boixo título Tomiño convértese na capital da lusofonía coa gala da República dos Soños. O artigo era de 21 de xaneiro do 2023. Hola, moi boas, como estades? Un placer, eu son Germán Esteve, do Germano á Portuguesa. E aquí estades nun novo episodio do voso Galiportus, este espazo galaico portugués achegando Galiza e a lusofonía voz a voz. Hoxe temos un programa moi especial. Falamos de as dúas beiras do Miño e facémolo in situ nun programa en directo en Cerveira. Falamos da Eurocidade Tomiño-Cerveira. E facémolo cos seus protagonistas nun especial, como decimos, desta sección que tanto nos gusta, do marco, achegando beiras, tirando fronteiras abaixo. E facémolo, como digo, nun especial ao que lle tiñamos moitas ganas. Agradecemos moitísimo
a Asociación Radio Clube daqui de Cerveira. Estamos pola primeira vez, máis alá das nosas entrevistas, facendo o episodio, como digo, en directo en Radio Cerveira. Eu aquí aos mandos, esperemos que a parte de entrevistador se me dea ben a cuestión de técnico. É unha maravilla os estudios que teñen aquí en Cerveira e é unha gozada recibir e saudar xa os convidados de hoxe para falar dunha Eurocidade que esta vez sí ten bastante contido e bastante unión. Ímolo comentar agora, máis alá de moitas palabras, parece que aquí hai feitos, hai factos que unen as dúas beiras do Miño por fin con realidades. Temos xa connosco o presidente da Cámara, o anfitrión daqui de Cerveira, Rui Teixeira. Moi boas. Muito bom dia. Claro, interesante eso, que vaya levantando aquí os micros. Decía que moi boas. Muito bom dia. Prazer, o sonido, o son perfecto. Teño tamén comigo enfrente a alcaldesa de Tomiño, da quen acabades de escoitar esta pequena intro unha vez que se facía hai un par de anos aquela gala da lusofonía en Tomiño. Sandra González, moi boas. Hola, bo día. Moi bo audio tamén pola túa banda. E temos connosco a dúas figuras tamén importantes e que tamén queríamos ter aquí no programa, no Galiportus, porque son dúas figuras moi novedosas, moi innovadoras. A figura dos valedores transfronterizos, non sei se o digo ben. Teño comigo da parte de Cerveira a Manuela Ferreira. Moi boas, Manuela. A todos os presentes e a todos os ouvintes portugueses e da Galiza, a todos un bom dia. Maravilla, bon día tamén para vos. Agora me comentades un pouco que é isto dos valedores. Por último, saúdo tamén, teño aquí ao meu lado a Andrés Sastre, o recén nomeado valedor da parte de Tomiño. Moi boas, Andrés. Hola, bo día. Pois dito un pouco comentado xa os convidados, e emocionado, como digo, de estar aquí aos mandos deste programa en Cerveira, que é unha auténtica maravilla. Comezo pola parte local, polo presidente da Cámara, querido Rui, e evidentemente está o micro aberto para calquera dos catro que queirades intervir. Isto é unha conversa aberta, quen queira participar e puntualizar calquera cousiña da que estea comentando outro dos convidados. Rui, estamos afeitos a moita palabra, moita sigla: POCTEP, AECTEP, Interreg, FEDER, Eurocidades. Temos así como moitas cousas na cabeza, pero realmente parece que por fin, no caso da Eurocidade, Cerveira, Tomiño, non só hai siglas, non só hai letras, sino que tamén hai contidos. Contanos un pouco de onde parte a idea de facer esta Eurocidade e un pouco esta historia recente. Sim, são muitas siglas, mas todas, no fundo, convergem para o mesmo sentido, ou seja, para a fronteira. Neste caso, a fronteira do Rio Minho, que une, como nós costumamos dizer, que une Cerveira e Tomiño, que une as duas margens do Rio Minho e que concluiu com a criação da Eurocidade. E isso acontece porque acontece por uma história comum desde sempre, de sinergias e de relações entre ambos os territórios, quer seja de tempos mais longínquos com o contrabando, com as relações que se fizeram comerciais entre um lado e do outro, quer seja por histórias até amorosas, seguramente, entre ambos os lados da fronteira, onde portugueses casaram com espanholas, espanhóis casaram com portuguesas. Temos, de facto, uma relação muito já histórica entre um lado da fronteira e outro lado da fronteira. E isso foi, ao longo do tempo, vindo sendo mais consistente, com relações depois também de trabalho, com relações até, e no fundo, com a economia local a funcionar muito, quer de um lado, quer do outro, e culminou, penso eu, fez o marco mais importante com a criação da ponte da amizade, a amizade entre Cerveira e Tomiño. De que ano falamos, Rui? Do ano de 2004, onde se criou esta ponte, e esta ponte, de facto, potenciou, por assim dizer, uma maior acessibilidade, mobilidade entre um lado da fronteira e outro lado da fronteira, e claro, também fez crescer aquilo que é a dinâmica de um lado e do outro da fronteira, quer através, como dizia, da questão laboral,
há muitos espanhóis a trabalhar em Vila Nova de Cerveira, na zona industrial, assim como há muitos portugueses também que trabalham em Espanha e também residem portugueses em Espanha e residem espanhóis aqui em Vila Nova de Cerveira. Temos até crianças galegas que andam nas nossas escolas aqui em Vila Nova de Cerveira, portanto há esse potenciar através da ponte e depois tudo o que é aquela economia local que nós vemos todos os dias, sinergias essas que têm lá, deste lado da fronteira como do outro lado da fronteira. Nós costumamos dizer que este território para nós não é um território Cerveira-Tominho, mas é mesmo um território único. Podia quase ser só um concelho, Cerveira-Tominho, mas é uma aerocidade. E de facto essa aerocidade é no fundo o culminar e no fundo o colocar aquilo formalmente, aquilo que já existe no fundo informalmente. É a relação entre Cerveira e Tominho, é uma aerocidade que foi constituída e no fundo que nos deu aquele potencial para o futuro. Para os que nos tean a ouvir desde diferentes partes do mundo, que aparte dese programa municipal de radio, isto tamén é podcast nas redes, para que vos fagades unha idea, o Miño na parte galaico-portuguesa pois ten, digamos, estas poboacións que constituyen, poden chegar a constituir aerocidades. O Miño é moi fluido, na zona de Melgaso con Arbo, por exemplo, Salvaterra, Monsaón, Valença con Tui, que foi un pouco a pioneira nisto, e é o paso fronteirizo coa autoestrada, e despois tamén, cara a desembocadura, cara a foz do río, pois temos o caso de Cerveira con Tomiño. Saúdo a alcaldesa de Tomiño, coméntanos un pouco, Sandra, moi boas, cal foi da parte de Tomiño, porque igual Tomiño non nos ven á cabeza da parte galega como unha grande concentración populacional, como é o caso de Tui, como é o caso da Guarda, como é o caso, eu que sei, pois da propia Salvaterra. Igual é un núcleo un pouco máis disperso, verdade? No entanto, pois sí que fostes capaces de crear esta sinerxia e de ver a oportunidade nos últimos anos. Sí, bueno, eu creo que, como ben decía o presidente de Cámara, despois do ano 2004 que se construiu a ponte da amizade, pois eso foi un mellorar as nosas relacións, non? Os nosos povos están relacionados dende tempos inmemoriais, como é evidente e como demostran a serie de fortalezas que hai ao longo do Miño, por exemplo. Están relacionados, pero é certo que as pontes tamén axudan a unir, non? Por lo tanto, dende o 2004 Cerveira e Tomiño pois entraron nunha dinámica de cooperación maior. De feito, no 2014 asinamos a Carta da Amizade, no 2015 se fixo unha axenda estratégica conxunta para a cooperación e, bueno, no 2018 xa se constituiu a Eurocidade Cerveira-Tomiño. Aquí normalmente as institucións imos detrás dos veciños e das veciñas. Sempre. Queremos decir que os nosos veciños se levan relacionado, como decía antes, de tempos inmemoriais, e ven co ferry ou despois coa ponte internacional pois de maneira moi habitual, non? E hai moito intercambio, habitual ver en Tomiño veciños de Cerveira e ao revés, como é evidente. Pero que as fronteiras, ademais, son lugares moi dinámicos. En Europa, 1/3 da poboación europea vive nas fronteiras, nas raias, 150 millóns de persoas, eso non é pouco. Normalmente son lugares onde acontecen cousas, onde hai moito cambio económico, moito intercambio económico, cultural, etc. Se ademais temos a sorte de vivir nunha fronteira que mantén unha lingua de raíz común e conxunta, como é a fronteira galego-portuguesa, que permite ademais que, bueno, pues que Galiza se abra máis ao mundo co idioma e coa cultura, pois o intercambio todavía é maior, porque non é unha fronteira na que as linguas son totalmente diferentes, como acontece en outros lugares de Europa, e que eso dificulta en grande medida pois que haxa maior fluxo ou comunicación, senón que temos a ventaxa de ter esa raíz común, non? Polo tanto, maior comunicación, maior intercambio, máis riqueza, e dende logo as institucións seguimos a traballar para que haxa cada vez máis cooperación transfronteiriza. Que se está a facer, volvo contigo, Rui, que se está, para que nos este a escoitar e diga, bueno, xa están os de sempre dándolle voltas e bla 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 bla, todo moi bonito. Realmente cal é a aposta forte de Tomiño e Cerveira máis alá, evidentemente que é o máis importante, a ponte da amizade, que ao final unir o espazo físico é o principal, mas
por que destaca a Eurocidade Tomiño Cerveira, hoxe en día 2025? A Eurocidade permitiu, no fundo, ter agendas comuns, no fundo, temos um programa comum para a Eurocidade, e não só em termos daquilo que são a realização de eventos e de atividades, mas também aquilo que é a partilha de equipamentos que existem de um lado e do outro da fronteira. São exemplos disso aqui na Nova de Cerveira, a piscina, que é muito utilizada pelos galegos, assim como todos os espaços públicos que nós temos aqui, mas depois também temos, de facto, agendas comuns de atividades. É um exemplo bastante significativo, até porque foi premiado pela União Europeia o Olympics for All, que é uma atividade que aqui a nossa provedora é praticante, e é uma atividade física de desportos que é realizada e que a equipa é constituída por elementos de Vila Nova de Cerveira e de Tominho, e que é pentacampeã, foi campeã já 5 vezes no torneio que se realiza todos os anos entre todos os municípios do Alto Minho e das suas equipas. A nossa equipa compreende não só portugueses como também galegos, e é um exemplo disso mesmo, daquela partilha que existe e no fundo da dinâmica que existe entre um lado e outro da fronteira e da própria Eurocidade. Mas temos vários exemplos de atividades que são realizadas, como são os Jogos Sem Fronteiras, como são atividades na área cultural e também na área da sustentabilidade. No fundo, o objetivo é que, de facto, que se sintam, os tominhenses e os cerveirenses se sintam pertencentes à Eurocidade e sintam que, de facto, a Eurocidade é uma mais-valia para este território. Aliás, penso que Tominho chegou a fazer a alcaldesa poderá falar melhor, chegou a fazer um questionário sobre este sentimento, no fundo, de pertença da Eurocidade, e penso que foi bastante positivo. Portanto, esta sinergia existe, temos vindo a trabalhar ao longo do tempo para que, e foi realizada até uma agenda comum, a Agenda 2030, no fundo, que permita que estes cidadãos da Eurocidade se sintam pertença da Eurocidade e não só de um território de Tominho, só de um território de Cerveira, mas sim um território único. Porque, Sandra, se te pregunto cal é o nivel de prioridade na túa axenda diaria, chamadas, eventos, evidentemente Tomiño sempre na cabeza, para arriba, para baixo, os veciños, a Xunta, a Diputación, mil historias que hai na extensa burocracia española, que xa sabemos que unha cámara portuguesa máis ou menos pode ligar rapidamente a Lisboa. A nós costanos un pouco máis do outro lado chegar a certos sitios. Nesa axenda diaria, nesa axenda política, cal é o nivel de prioridade que ten a Eurocidade? É dicir, é algo moi etéreo, aí moi bonito, repetimos sobre o papel que sí, que hai que impulsar, que hai que darlle moita forza, ou realmente tú na axenda telefónica dis hai que estar aí atentos porque a aposta de Tomiño tamén forma parte da de Cerveira? Evidente, e de feito non só estamos atentos, senón que temos marcado un comité de xestión estratégica, o alcalde de Cerveira, o presidente de Cámara e eu, que nos reunimos cada 2 meses precisamente para contrastar esas axendas comuns. O sea, non é algo que se quede no papel, senón é algo que levamos á práctica diaria, non? E ademais intentamos impulsalo tamén na sociedade. Moitas veces parece que sí, que somos moi irmáns, moi veciños, pero somos a veces grandes descoñecidos, non? Por iso tivemos proxectos tan interesantes como os orzamentos participativos transfronteirizos, onde financiábamos a colaboración en común de asociacións galegas e portuguesas que traballaran xuntos nun proxecto común, cousas sinxelas, como, bueno, proxectos sinxelos das propias asociacións, non? E era curioso ver como a veces era difícil recoñecerse pola parte galega cual era o homólogo para traballar na parte portuguesa, por exemplo, non? É dicir, que temos sempre que ter esa visión, esas gafas transfronteirizas, ou con proxectos como os que tedes hoxe aquí, bueno, pois os valedores que representan un pouco esa idea da defensa do cidadán que vive na fronteira, non? Do veciño ou veciña da fronteira. Entón, non é que teñamos que facer un esforzo para pensar de maneira transfronteiriza, senón que está permanentemente na nosa axenda, é un feito, non? Maravilla, non podo dilatar máis o tempo, teño que falar tamén con estes queridos valedores transfronteirizos, unha figura, como comentábamos na intro,
moi novidosa. Pola parte de Cerveira está aquí Manuela Ferreira. Contanos un pouco, Manuela, en que consiste a figura do valedor, como se constituiu, como foi a idea tamén de darlle un pouquiño este pulo, non? Empuxar cara adiante e dicir, pois, vamos a aproveitar esta figura. Non sei se estamos falando, entendo eu que prácticamente a nivel das eurocidades é a primeira vez que se proba casi ca cuestión. Sí, foi unha iniciativa pioneira e de feito foi premiada tamén pola Unión Europea e, bueno, e incluso imitada, non? En outros lugares é unha cuestión bastante pioneira, sí. Sí, Manuela. Este foi um projeto pioneiro a nível europeu. A Provedoria da Cidadania Transfronteiriça Cerveira-Tominho tem por função garantir a defesa e a persecução dos direitos e interesses particulares dos residentes em Vila Nova de Cerveira e Tominho, enquanto cidadãos europeus transfronteiriços perante os órgãos e serviços municipais dos concelhos de Vila Nova de Cerveira e Tominho. Criado em 2017, este mecanismo de reforço da participação pública transfronteiriça exerce as suas funções mediante queixas, reclamações ou sugestões, ou por iniciativa própria relativamente a factos que justifiquem a intervenção, tendo em conta as competências definidas na Carta de Princípios, em que a Carta de Princípios é a seguinte: receber queixas, reclamações, sugestões relativamente às relações transfronteiriças entre os concelhos de Vila Nova de Cerveira e Tominho, emitir pareceres, recomendações e sugestões no âmbito das competências enviadas ao Comitê de Gestão Estratégica de Cerveira e Tominho, dar informação por solicitação do Comitê de Gestão Estratégica de Cerveira e Tominho sobre quaisquer matérias relacionadas com a nossa atividade. Entendo entón, Manuela, que é unha figura na que eu como cidadán de Tomiño ou de Cerveira podo recorrer unha vez que sei desta figura, que nós passamos todas as sugestões ou reclamações aos municípios, porque para depois eles executarem e ponderarem sobre os problemas. Manuela leva de valedora desde 2023. Como está sendo a experiencia? Agradável. Muito agradável, sou muito comunicativa, a minha vida profissional ligou-me sempre à Espanha, 35 anos estive no comércio, em que trabalhei com os espanhóis, criei muita empatia com os espanhóis, hoje vou a Tominho, é como viver na minha freguesia, que é Campos, conheço toda a gente me pergunta como vai a minha família, como estás tirando que estás jubilada, o que tens em Cerveira, portanto foi um caminho que eu sempre gostei de fazer porque é assim, nasci numa família de contrabandistas, com um pé na margem espanhola, um pé na margem portuguesa, convivi desde muito pequenina com espanhóis que frequentavam a casa por relações com o meu pai tinha muitos amigos em Forcadela, que praticamente eram todos de Forcadela, e pelos anos 60, entre 50 e 60, o meu pai 60 e pouco, depois por motivos de saúde deixaram o contrabando, mas trabalhou durante muitos anos com os espanhóis e mantiveram muitos anos uma amizade, fazíamos termas em Carvalhinho, na altura, portanto, aos meus olhos, que era uma miúda, era muito bem frequentado, gostava muito de ir para lá com a minha mãe para as termas, e por isso mesmo sempre me revi muito na cultura espanhola, portanto me senti muito bem, criei muitas amizades, e a ponto da amizade, não haja dúvidas, eu só reforçar aqui um pouquinho o que disse o Presidente e a Alcaldesa, desde 2004, com a inauguração da Ponte da Amizade que liga Vila Nova de Cerveira a Tominho, que os povos se aproximaram, pois a ponte simboliza a amizade, a partilha de valores, a língua, a cultura, a história, costumes entre Portugal e Galiza. A convivência e cooperação entre o Minho e a Galiza, duas regiões de proximidade territorial, revê-se na implementação de projetos e na dinamização de iniciativas que apoiam o desenvolvimento económico, social, cultural de ambas. Várias atividades já consolidadas na área do desporto, como falou aqui o Presidente, os Olympics for All. Alguns equipamentos utilizados em comum na área da educação,
na habitação e comercialmente com benefícios para os dois municípios. Em equipamentos comuns temos, por exemplo, a piscina municipal, que é frequentada por muitos espanhóis. Temos o Castelinho ou Parque da Amizade também, porque também muita gente se desloca ali para passar alguns tempos livres. Temos a Ecopista, que encontramos constantemente pessoas de Espanha. Também temos o campo de ténis em Tominho, que é frequentado para o ténis, muita gente se desloca de Cerveira para o ténis. Temos o ginásio em Tominho, que também muita gente vai ao ginásio em Tominho. E por isso temos realmente uma partilha muito grande e que realmente a ponte nos veio aproximar muito e veio economicamente ser muito bom para Vila Nova de Cerveira e Tominho, que geralmente, e como disse, nós conhecíamos muito melhor Tui do que Tominho, porque claro que a ponte era em Valença e nós deslocávamos para Valença. Hoje não, hoje temos uma relação de proximidade com Tominho muito agradável. E aqui vou deixar um abraço e um brinde aos meus colegas atletas do Olímpicos Farol, que são muitos espanhóis, eles neste momento estão a treinar, ao fim que façam um brinde pela amizade e pela fraternidade e por o bem-estar que todos temos. Claro. Sí, eu quería saber, Manuela, fantástica a exposición, quería saber a nivel máis concreto cantas reclamacións, cantas suxestións, cantas queixas chegaron a... Queixas não tenho nenhuma, é assim, tudo se faz, portanto, aqui o convívio diário, tudo se faz muito naturalmente, tudo é muito fluido, as pessoas não têm grandes queixas, portanto, é tudo muito fácil, não há queixas. Mas a gente utiliza o canal? É dicir, o canal não utiliza muito. Nós, por exemplo, procuramos estar a par de todos os problemas que possam surgir. Já fizemos um pedido de esclarecimento ao Ministro da Administração Interna para sabermos as medidas do encontro fronteiriço previstas para a visita do Papa Francisco no âmbito das Jornadas Mundiais da Juventude em 2003. Também fizemos uma petição à Comissária Europeia Elisa Ferreira numa visita à Galiza para que o cartão europeu de saúde a partir dos 65 anos fosse intemporal, visto a frequência das deslocações dos cidadãos transfronteiriços. E estamos sempre atentos do que poderemos fazer. E eu creo que aí apuntar que houve unha intervención moi boa dos valedores transfronteirizos, digo porque non eran eles, senón foron os seus antecesores que foi un informe que fixeron sobre a mobilidade infanto-xuvenil nas fronteiras, non? De feito, trasladouse á Comisión Europea e grazas a ese informe que eles fixeron da dificultade que hai de mover nenos e nenas dun lado a outro da fronteira, mesmo estando pegados, eso fixo que a Comisión Europea otorgara un proxecto B-Solution, precisamente, que os B-Solution son os proxectos que se otorgan ao longo de todas as fronteiras europeas para ver como se poden mellorar as relacións entre os estados da Unión Europea, non? E tivemos aquí especialistas traballando no B-Solution e intentando favorecer que fora máis doado mover nenos dun lado a outro. Estou falando de nenos, por exemplo, no ámbito educativo, que poidan vir ás escolas. A burocracia que hai que facer para vir unha escola de Tomiño ou a Aquamuseo, por exemplo, é a mesma que se foras a Alemania ou que se foras a calquer outro país. É dicir, ten que haber unha autorización firmada, etc. E na parte portuguesa todavía máis, porque antes era ante notario e, polo tanto, había que pagar, etc. Entón, os valedores se preocuparon de que a Unión Europea reparara nesta mobilidade infanto-xuvenil e a verdade é que foi un proxecto moi pioneiro que nunha eurocidade máis ou menos relativamente nova e emerxente, pois tuveramos un B-Solution con especialistas aquí dictaminando informes e intentando mellorar nesa mobilidade, non? É un dos exemplos de máis que as queixas diarias dos veciños, que tamén as hai, non? Na piscina, por exemplo, resolvemos algún problema co cartón que non funcionaba, etc. É o traballo o que está facendo Andrés agora, que é sobre temas de comunicacións que el pode explicar mellor. Agora vou con Andrés, simplemente agora que comentas a cuestión das barreiras e da mobilidade infanto-xuvenil,
Eu traballei e traballo ben anos no ámbito de menores, en centros de reforma, e moitas veces con algunha saída que facemos desde o centro, o que comenta Sandra, esa autorización, esa burocracia, non? No momento de estar lembrome en Salvaterra, creo que fora, quero cruzar para e non podo levar os rapaces non podo levar os rapaces, porque no momento en que pasa cualquier cousa do outro lado, eu como responsable dese grupo despois podo ter un problema moi grave. Pois imagínate aquí a incomprensión dos veciños de saber que vivimos casi habitualmente e de maneira natural de un lado para outro, sin embargo, por exemplo, tú en teoría non podes levar os fillos do teu veciño ao parque ao mesmo tempo que levas os teus. Claro. Porque para movelos debería haber unha autorización firmada diante da Guardia Civil por os dous pais, o pai e a nai, por os que teñen a potestade. É dicir, que a veces non reparamos nesa cantidad de burocracia, pero que existe, non? E niso puxeron o foco as anteriores valedoras proveedoras, que tamén traballaron moito sobre iso. Foi un proxecto moi interesante. Pois un saúdo tamén para os anteriores valedores e para os anteriores autarcas e alcaldes que fixeron posible tamén estarmos no punto actual, porque a política e a sociedade é algo que flúe e que se move, e ao final Tomiño e Cerveira van a estar aí máis alá das persoas, non? Saúdo agora sí ao último en chegar a esta reunión, digamos, desde o 5 de febreiro, penso que Andrés Astre, o novo valedor transfronterizo do lado de Tomiño. Moi boas. Sí, moi boas. Contanos un pouquiño como está sendo a túa breve experiencia, como dixeche que sí, é dicir, que che chamou a atención, por que facerte valedor? Home, levo un pouco, tampouco podo falar moito, non? Eu penso además do que falou Manuela e Sandra, eu penso que tamén o papel dos valedores tamén é axudar a baixar a terra o proxecto de Eurocidade, que como falaches antes non sexa soamente unha idea nas nubes, senón que sexa realidade nos problemas comuns dos ciudadanos de un lado ou de outro, e tamén de poder aproveitar máis sinerxias de un lado ou de outro. Só levo un mes un pouco centrado nun problema que temos no lado de Tomiño, que é a falta de cobertura de internet, de telefonía móvil, que tamén se ve afectada por o xeito de ser un territorio transfronteirizo, tratar de buscar solucións, falar coas autoridades españolas e máis adelante tamén penso que as portuguesas, e tratar de buscar unha solución, porque no ano en que estamos non ter cobertura de móvil, son cerca de 6.000 personas en Tomiño, e toda a xente que pasa por a carretera nacional que non pode ter unha cobertura, e non pode traballar, e non sei, tamén penso nos repartidores, non só a xente que vive, sino os repartidores que ten que ir co Google Maps, ou que ten que chamar, que non encontran a xente, tal. E moito dos problemas é que estamos nunha zona de fronteira e non se poden por antenas do lado portugués si son empresas españolas, non? Entonces temos que buscar unha solución, e iso no que levo este mes, pero penso que temos moitas máis cousas que facer, non? Porque digamos que un pouco a túa área, é dicir, o tema das telecomunicacións, lín algo por aí tamén sobre a túa actuación. Sí, é un pouco ao que me dedico. Tamén cheguei aquí un pouco de, se pode axudar, encantado, non? Estará algún escoitándonos e dicindo, estes valedores, 3.000 euros ao mes mínimo, non? Nada máis lonxe da realidade, non? Quer dicir, o labor pouco menos que altruísta. Eu pedí a isla esa que está aí no medio, pero ainda non. Non chaderon. É dicir, é un traballo que tamén, pois bueno, vai acompañado igual de outras cousas, pero aquí máis voluntario que outra cousa, non? Totalmente voluntario e moi de agradecer, no caso de Andrés, recién chegado, foi un pouco atraco que lle solicitamos aí, ademais cando vimos así o perfil que ten de abogado e especializado en temas de telecomunicacións, pois tamén dixemos, bueno, vai ser o primer traballo que lle encomendemos de por vivir na fronteira non ter cobertura, é importante. E moi importante, e bueno, en un mes xa estamos a traballar niso, xa estamos a traballar. Eso é moi importante, se me permite, até para o Tomiño poder atrair habitantes
Sí, sí, para todo. Que hoje em dia cada vez mais teletrabalho, uma mais-valia, o teletrabalho, ou no sim. fundo os nómadas digitais, todos aqueles que podem trabalhar através de casa, principalmente aqui nesta zona da fronteira, é de facto um problema bastante grande e que não se percebe, porque neste lado da fronteira a rede de telemóveis é bastante boa, né? Para não dizer excelente. Sí, sempre se dixo que do lado portugués a cuestión das telecomunicacións que sempre é un pasiño un poquinho máis á frente, máis por diante. Moi ben, por fantástica conversa, escoitamos 2 minutiños de Ailá, Maneo de Erz Becedo, botamos un traguiño e xa nos vamos cara a reta final do programa. Arribiña morena que vamos, Ella de cantar ao vivo, Ella de cantar ao vivo, a xentiña de Silvane, que non ten merecido. Ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Se queres plantar salgueiros, vainos plantar a Silvane, que na terra de Herbecedo nin se plantan nin se dan. Ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. no biquiña de Tereixa, Hasta medio de Silvane, todos son rosiñas brancas, plantadas da miña maue. Ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Lume con mareo. Pois aquí seguimos no Galiportus con este Maneo de Erz Becedo da Ailá e coa presenza maravillosa dos nosos convidados aquí en Radio Cerveira neste programa transfronteirizo para falar de cuestións transfronteirizas, é dicir, estamos como na casa falando de cuestións galaico-portuguesas que tanto nos gusta e falando da Eurocidade, unha Eurocidade que ten plan e ten proxecto. Estamos aquí, como dicimos, falando un pouco a cabalo entre Cerveira e Tomiño. Quédame algunha preguntiña por aí pendente. Comentábamos off the record con Sandra, a alcaldesa de Tomiño, con Sandra González, un pouco tamén neste discorrer do río Miño, non? Na busca do mar, pois tamén a importancia de outras eurocidades e bueno, un pouco a confluencia de todo nesa marca ACTP, non sei se eu digo ben, ACTP Río Miño, non? Un pouco eso é. Contanos un pouco Cooperación territorial, é unha agrupación de cooperación territorial para traballar todos os concellos que están dun lado e do outro do río. Como é a colaboración da Eurocidade con outras eurocidades e un pouco con esta ECTP Río Miño? Bueno, pois a verdade é que o nacemento da ECT por parte o impulso da ECT por parte da Diputación de Pontevedra foi moi importante no seu momento. Contribuiu aínda máis a intentar, que é o que buscamos sempre, non? E é o que busca Europa, borrar as fronteiras. E, dende logo, bueno, pues as colaboracións con outras eurocidades e con outros concellos dun lado e outro da raya pois é moi positivo e nos encontramos e tamén traballamos conxuntamente nesa AECT, que é precisamente o presidente de Vilanova de Cerveira e agora o su director, non? Sou o vogal do Consello, non é? Ajá.
Sí, sí. Atualmente o diretor é o presidente de Valença, Sí. o vice-diretor é o Roberto Carreira da Guarda, Da Guarda, pero bueno, e depois estou eu e a Nava Castro. Eso. São 4 elementos. Entón, bueno, pois aí hai un traballo conxunto tamén para planificar, para pedir subvencións, para ter proxectos comuns, etc. Tamén estábamos falando, tamén lle damos voltas á cuestión dese carné de cidadán transfronterizo, alén das cuestións que comentaba Manuela, dos servizos, que é moi importante, non? Partillar servizos, a piscina, ou a escola de música, é dicir, que os cidadáns que vexan que poden a un e outro lado do dominio poden disfrutar desa eurocidade real, non? Pasando e compartindo. Como é o momento dese carné transfronterizo que realmente, si é que isto sería importante, non sei como ves, Rui, o carné de cidadán transfronterizo para máis, alén dos servizos, que fose xa o como unha especie de pasaporte total para poder usufruir, non? Que sería en portugués disfrutar de todas as condicións como eurocidadán. Sim, isso foi muito debatido, o estatuto do Fundo de Trabalhador Transfronteiriço, e, como dizias, o cartão do cidadão transfronteiriço. De facto, as características e a convivência, como já aqui muito falamos, na fronteira, são características únicas de quem vive nas fronteiras. De fundo, temos relações e sinergias e dinâmicas diárias que se confundem um bocado com a cidadania, e precisamente por aquilo que também já referi no princípio, porque temos trabalhadores de um lado da fronteira, que temos residentes de lá da fronteira, fazia todo o sentido que também a própria utilização, por exemplo, dos serviços de saúde ou de outro tipo de serviços fosse algo comum em ambos os lados da fronteira, assim como outras mais-valias que possam ser retiradas, até fiscais, deste cartão de cidadão transfronteiriço. Son dous temas importantísimos, Rui. O tema dos impostos, é dicir, que eu vexo tamén refletido un pouco a cuestión de que as cargas fiscais a un e outro lado non sexan tan diferentes, xente que traballa nun lado, que vive no outro, o carro, non? Falaba con unha amiga aí atrás que estaba en Braga, que si o imposto de rodaxe en Portugal, que si do outro lado, pois a saúde, que tan reclamado foi do lado portugués, cando había aquelas problemáticas nos centros de saúde, que me cobran unha doble taxa, que si vou ao lado, é dicir, que me poidan atender a un e outro lado, Sandra. Sí, a verdade é que foi unha iniciativa que saía adiante no Parlamento Galego, aprobouse por unanimidade, pero tampouco se fixo nada máis, e donde vimos a importancia que ten este cartón de cidadán transfronterizo, que non sería máis que para, en un determinado ámbito, non todo o Estado portugués, nin todo o Estado español, pero sí en un determinado ámbito, pois ter acotados e mellorados pois eses servizos, pois non sai adiante, non? A verdade é que vímolo, como decía antes, na pandemia do COVID, a ruptura que supuxo cerrar as fronteiras, o prexuízo que supuxo para todos os cidadáns transfronteirizos que tuveron que ver aumentado pois a veces en 20 ou 30 kilómetros o feito de que se cerraran todas as pontes menos unha, todo tiña que pasar por Tui Valença, todos os prexuicios médicos que viven do lado galego, que traballaban en Portugal, todos os miles de traballadores transfronteirizos que se ven na obriga de cruzar a fronteira, porque en realidad non existe, pero a mínimo problema que hai, cortase a fronteira. Cortamos, poñemos entón, uns bloques. Bueno, exacto, ese carné serviría para poder dar máis liberdade de movimento nun ámbito específico, nun ámbito territorial específico. Evidentemente non para atravesar a fronteira e ir a Viana ou a Braga, pero sí, pois incluso tamén nos pensamos en que podría ser interesante para esa mobilidade infanto-xuvenil. É dicir, tú tamén que puideras traer un menor non só non que foras a ningún lado, na Lisboa ou ao Porto, pero sí no ámbito, por exemplo, da eurocidade, ou acotar como unha especie de nudos territoriais donde ese carné tivera pois máis valía, non? Sí, sí, é que me veñen 1000 exemplos á cabeza, non? Como de ter un accidente nun acto de servizo dun bombeiro forestal, e dependendo onde cae, os accidentes laborais, por exemplo, viña falando con Andrés agora, desgraciadamente, o falecemento dun veciño aquí nun accidente e dun veciño de Tomiño, e bueno, pois toda a complexidade que está pasando a familia son días e días de traslados, de espera, e por lo tanto de angustia.
Parece unha cousa moi sinxela porque traballa e vive dun lado e de outro. Sin embargo, logo aí se ven minusvalorados ou minguados os nosos dereitos, viñamos falando, non, Andrés? A dificultade dese. Sí, que moitas veces agora non nos damos conta de que estamos cambiando de país, que eso tamén é bo, pero cando pasan estas cousas estás conta de que sí, temos que solucionar eses problemas burocráticos que podan surxir, non? Sí, sí, porque está claro, non? Libre circulación de bens e mercadorías, mas despois esa libre circulación non de outras cousas, non? A burocracia depois impede, de facto, uma verdadeira liberdade de circulação, e essa harmonização, de facto, legal, é que era uma batalha que devia ser, de facto, trabalhada. A burocracia un hándicap para a Europa. Desde logo, sí, é do que máis se queixan outro tipo de sociedades, non? No, pero nós tamén temos a oportunidade agora que tamén en Europa tamén dase conta disto, xa falou Sandra antes de que un tercio da población europea vive en zonas transfronterizas, está a apoiar moito tamén estes temas, Tomiño e Cerveira estánse a aproveitar desos fondos que chegan, pero que tamén non son os fondos, senón tamén solucionar a parte burocrática que non requere tantos cartos, pero si de máis vontade política, non? Claro. Non de Cerveira e Tomiño, pero máis si de autoridades nacionais, non? Nos corresponde poñer o foco aí e decir que existe este problema, non? Tendes a impresión de que este problema é máis evidente nunha das fronteiras máis líquidas de Europa e máis comunicadas a nivel sociocultural, lingüístico, como é a galaico-portuguesa? Isto aí que é especialmente problemático, non sei se tendes referencia a algunha outra fronteira, eu que sei, que entre un traballador alemán e austríaco. Bueno, nos de feito estivemos en Gorica, Nova Gorica, tamén vendo outro, intercambiando con outras eurocidades de Europa, Eslovenia e Italia. Bueno, que vos contaban? Sí que existen sempre nos queixamos do mismo, a veces cando nos xuntamos con outras fronteiras europeas é un pouco terapéutico, non? Falar do... Pois a min tamén me pasa. Sí, de feito en Gorica pasaba a fronteira cando se cerrou polo COVID por unha praza e os veciños xogaban o vólei dun lado e de outro, non? Cerraron a fronteira. Foran experiencias de fronteira que nos intercambiáramos nese momento con outros lugares europeos. Pero eu creo que precisamente é un atranco para o desenvolvemento, para a rapidez, para a axilidade que poida ter Europa, e un dos puntos vermellos son as fronteiras. Pois como administración local nos compete poñer o foco e decir, moitas veces os veciños como tal non nos damos conta, o que decía Andrés, cruzamos a fronteira, non nos damos conta, levamos o veciño o fillo dun amigo, ou o seguro me cubre ou non me cubre isto, e de repente cando acontece o problema é cando nos damos conta, non? E entón, a nosa misión é precisamente anticipar o problema e polo menos as autoridades competentes, tanto dos dous estados como europeas, que sepan que existe este problema, que temos que limar aínda esa fronteira para ser máis Europa, non? Dende unha concepción profundamente europeísta como é, a nosa, non? Aquilo que para nós é bastante evidente, esta conversa evidencia mesmo isso, essas relações que para nós são evidentes que têm que ser esbatidas e temos que harmonizar de facto esta burocracia toda. No Estado Central, quer de Madrid, quer de Lisboa, isso não acontece. E ficou bastante evidente e patente quando foi o problema da pandemia, quando fecharam as fronteiras. Para nós isso foi quase uma catástrofe económica e social e relacionamento, mas de facto... non poder atravesar cando había 20 casos de COVID, eu que sei, en Valença, e a Valença podías ir, e a Tomiño, que non tiñas ningún caso de COVID, non podías atravesar. Serán as contradicións tamén da situación. E porque non somos unha fronteira económica única, entón, claro, tú date conta, por exemplo, o comercio de Valença que vive dos galegos e da xente que vai, pois cos de Valença non vive, non? Era un dos lugares. Ou, por exemplo, os polígonos industriais de Cerveira, que a xente, en vez de cruzar a ponte, tiña que dar toda unha volta, pasar todos os controles, cando sabíamos que o virus non entende de fronteiras. Era unha cousa que non tiña nada que ver coa cuestión sanitaria, non? Mas isso de facto evidenciou a insensibilidade do Estado Central de Lisboa e de Madrid relativamente às dinâmicas que
que estão patentes Desconhece. nestes territórios de fronteira. Não é? Necessárias de fronteira, não é? Sim. Eu cheguei a dar o exemplo ao Ministro da Administração Interna português, quando liguei, de facto, que para mim era mais normal a ponte da amizade estar aberta do que estar aberta a ponte 25 de Abril ou a ponte sobre o Rio Douro. Esses sim é que são estranhos para nós, porque a nossa convivência é aqui, não é lá, não é? Sí. Non sei se tiña o micro baixado. Non sei se temos algún dado de cantos cerveirenses traballan do lado de Tomiño, cantos de tomiñenses. Digo ben. Tomiñenses. Cantos tomiñenses veñen traballar a Cerveira? Tendes algún... A oficina Eure seguramente ten e é algo que fluctúa bastante, non? Porque os traballadores transfronteirizos sí que están rexistrados e, bueno, pues, pero son moitos miles de persoas. Xa non falo na Cerveira Tomiño, senón en xeral no Río, non? No Río. Son moitos miles. Nós aqui na nossa área empresarial, na zona industrial, temos cerca de 30% Galego. espanhóis, galegos, não é? Não são só tominhenses, também preocupem também trabalhadores desde Vigo, a trabalhar aqui na zona industrial, portanto, isso é um bocado difícil de perceber. A origem, de facto, tem que haver, no Euros, pode haver essa identificação mais por concelho. Mas por concello non sabemos. E a problemática tamén a nivel industrial, non? Da deslocalización de empresas, desta competitividade ás veces tamén complicada, non? De que vou para Portugal, vou para Galiza, donde teño mellores rendimentos, donde podo... Pouco tamén hai esas rencillas, esas cuestións tamén industriais. Non sei se aquí en Cerveira destacades ou vos sodes conscientes. Na nossa zona industrial, nossos polos, principalmente o polo 1 e 2, aqui na freguesia de Campos, Vila Miá, é de facto um polo bastante importante, mas a maioria dos empresários são espanhóis. Depois também temos algumas multinacionais e empresários portugueses, mas de facto há muitos empresários espanhóis a investirem aqui em Vila Nova de Cerveira e a crescer, porque vamos instalar agora mais 3 empresas de facto em Vila Nova de Cerveira. O que me dizem os próprios empresários é que de facto é mais amigável e mais fácil estar em Vila Nova de Cerveira, neste caso estar em Portugal, do que estar em Espanha, que há uma burocracia muito maior, uma pressão muito maior sobre o investidor, sobre o empresário, e de facto em Portugal isso é mais fácil e no fundo, os empresários também gostam de estar concentrados em zonas onde existem também outros empresários e onde há essa facilidade de Claro, tú date conta que do lado do Baixo Miño, por exemplo, agora non hai solo empresarial. É dicir, aínda que queiras montar un pequeno, xa non digo unha gran industria, unha gran empresa, senón cualquier... Unha pyme. Sí, unha pyme, un taller de aluminio. Unha pequena, sí. Pois non hai solo empresarial. Entón, eu creo que aí, por parte da Administración Autonómica, non se fan os deberes, non se dota de solo empresarial. Entón, a xente vese na obriga tamén de vir a donde hai solo empresarial. Moito máis fácil en Portugal. Lle xuntamos que é certo que o Estado portugués fixo os deberes e se marcou como meta reducir a burocracia de todo o que son as licencias para dar unha licencia para montar unha empresa nun polo empresarial, pois canto pode tardar, presidente? Ese é muito rápido. 6 meses, 3. 3 ou 4 meses. Claro, bueno, pois tú date conta e compara eso con a Plisan, que levamos 30 anos de desenvolvemento da Plisan, non me acordo nin cantos xa, e que a seguridade xurídica é moi importante tamén para a hora de montar empresas, de captar capital estranxeiro, etc. Non? E é algo que o Estado portugués se marcou como meta hai 7 ou 10 anos e que realmente conseguiu. Son capaces de dar unha licencia en 2 meses, 3. Bueno, pois na parte do Estado español non se consigue eso. É imposible. Sim, nós vamos inaugurar agora até outra área empresarial, que são 12 lotes para empresas e que está praticamente tudo vendido. E também tem um outro investidor espanhol. E estamos também agora a investir na área da inovação e da investigação. Criamos agora um centro com 4 empresas, onde 3 dessas empresas são também galegas, uma da náutica, outra da mobiliário da exterior e outra dos congelados de peixe, para fazermos projetos de investigação e inovação aqui em Vila Nova de Cerveira. E de facto há essa propensão depois, claro, este relacionamento com os próprios empresários não ficam satisfeitos, embora não houvesse, não querendo só falar do meu caso, mas não houvesse antes de eu ser Presidente da Câmara essa relação com as empresas.
mas de facto eles ficam satisfeitos por esta relação de proximidade e conseguimos estar a fazer projetos em comum, e isso também nos permite que investam mais aqui, que queiram ficar em Vila Nova de Cerveira, consolidem aquí o seu crescimento, non? Claro, as cámaras tamén teñen moitas máis competencias que nós, por exemplo. Localizem em Vila Nova de Cerveira, não é? Porque lhe oferecemos outras condições, possivelmente, que vocês não oferecem. Por exemplo, o município de Tominho tem por volta de 14 mil habitantes, mais ou menos a mesma área que Vila Nova de Cerveira, nós temos 9 mil. Portanto, há muita gente que vem de Tominho trabalhar a Portugal e também vão alguns portugueses trabalhar a Espanha. Agora, ultimamente, há muitos cerveirenses que vão residir para Tominho. Conheço vários que trabalham em Portugal e residem em Tominho. O intercambio é constante. Pela vantagem fiscal, non? Fiscal, sí, sempre xogar un pouco onde che convén. E a cuestión educativa, alcaldesa e presidente, tendes tamén sodes conscientes de que haxa xente, de que haxa pais que queren ou que lle convén polo modelo educativo, pola cuestión lingüística, pola cuestión ideolóxica, polo que fora, polos servizos, pola dinamización, que queren meter os seus fillos, educalos do outro lado da fronteira? Eu creo que o movimento galego hacia Portugal sí que o coñezo na crexe xa desde o xardín de infancia, sí que veñen, bueno, son pais que queren que os seus fillos falen outra lingua, teñen competencia lingüística plena en español, en galego e en portugués. É moi engrasado, non? Velos casi o cruzar a ponte como que lle cambia o chip e son capaces de falar todas esas linguas e distinguir perfectamente, non? E logo tamén o modelo educativo en Portugal tamén é moi interesante para moita xente porque, por exemplo, a educación musical teñena integrada no propio instituto, na educación secundaria, co cual non teñen que ir a maiores despois do instituto ao conservatorio, senón que moitos pois xa quedan no propio centro educativo e teñen educación musical. Entón sí que sei de algúns casos que tamén optaron por esa vía e optaron por Vila Nova de Cerveira, por eso, por a cuestión do idioma, por ter outra competencia lingüística moi importante, claro, porque se fora a Inglaterra seguro que todos estábamos querendo matricular aquí os nosos fillos e fillas, e o portugués tamén ten un mundo aberto, non? De feito, o galego portugués e a lusofonía ten un mundo aberto a pois Brasil, Mozambique, África, en fin, moito por desenvolver. Entón, sí que sei de pais que traen os nenos a educarse aquí en Cerveira, sí. E algún cerveirense que se vai para lá, presidente? Xa non ten. Eso non coñezo de facto galegos que están... Algún temos tamén, sí, que están precisamente o que decía antes Manuela, que foron a vivir para aínda que traballan aquí, residen en Tomiño e que están no colexio ali en Tomiño tamén, sí. Vou ir acabando xa, sí, bueno, en Cerveira, para os que veñades a Cerveira ás compras ou dar un paseo, sabedes que ao lado do río hai un parque fantástico, o Parque da Amizade. Había un proxecto, presidente, valedora, ou tamén da parte galega, non sei como está a cousa, esa ponte tamén, esa nova ponte que a nivel pedonal, non, quería unir tamén as dúas beiras, esa pasarela que se dicían que ia ser tan fantástica, non sei como está a cousa, se quedou, ficou a cousa aí no esquecemento. Sabedes algo? Sim, ficou. No, a ver, este que foi un proxecto impulsado tamén pola Diputación de Pontevedra, pola anterior Diputación de Pontevedra, e a verdade é que ficou un pouco no agaveta, no caixón, porque é certo que incluso nos orzamentos do Estado hai 100.000 euros para ese proxecto que non foron desenvolvidos por parte da Diputación. A ver, este é un proxecto, unha vez máis, de borrar fronteira. Temos a sorte de, no punto máis estreito do río Miño, pois ter dous territorios enfrentados que son dous grandes espacios públicos que darían, bueno, pois 60.000 metros de espacio público do lado galego, Goián, ¿no? Goián, e o Parque da Amizade, pois é o Parque do Casteliño e o Espazo Fortaleza, non? Co cual
bueno, sería un proxecto moi interesante, pero obviamente nin a Cámara de Cerveira, supoño, presidente, corríxeme se me equivoco, nin o Concello de Tomiño poderemos permitirnos o luxo de facer ese investimento se non é con fondos europeos e se non é apoiado por unha administración superior, non? Aquí, cando se presentou o proxecto, e quero lembrar que hai un proxecto constructivo xa e que nós temos, pois xa sempre foi con esa condición, non? Cando xurdan fondos europeos para ese tipo de infraestructuras, dende logo, dende os concellos, nos parece un proxecto fermosísimo que pondría a Cerveira Tomiño no mapa, a nosa cidade no mapa, pero que tamén temos moitas prioridades que teñen que ver co día a día as que nos debemos, non? Sim, sem dúvida, houve esse projeto que estava de facto no fundo bastante avançado. Penso que a Deputação de Pontevedra deu um aporte mais significativo e incisivo naquilo que era a concretização desse projeto e desse objetivo, mas efetivamente o custo da construção, da execução da ponte, depois do lado de facto português, não teve a aceitação necessária, nem mesmo através do Plano de Recuperação e Resiliência, do PRR, que podia ter havido aí alguma folga, mas nesse caso o Governo decidiu investir em 2 ou 3 pontos de fronteira e não nesta, e portanto não permitiu essa viabilidade, e penso que agora a Deputação de Pontevedra também não tenha já a mesma abertura para ver esse projeto executado. Bueno, estes proxectos son proxectos a longo prazo. Eu sempre digo que este tipo de proxectos hai que telos traballados e moitas veces xurde a oportunidade de que acontezan, non? Nos esperemos que no futuro a medio prazo sí que poida xurdir esa oportunidade, e eu creo que iba a poñer a nosa Eurocidade e este Parque da Amizade iba a poñer no mapa o Río Miño, sin duda. Cal é o orzamento que manexa Cerveira e que manexa Tomiño? Que orzamento tendes en Tomiño? Nós temos 10 millóns de euros aproximadamente, bueno, dependendo dos anos, pero sobre 10 millóns de euros, Cerveira. O orçamento do município, Sim. está a falar do município. São cerca de este ano porque temos muitos projetos de fundos comunitários e do Plano de Recuperação e Resiliência que têm de facto um valor significativo. Portanto, nós temos quase 30 milhões de euros de nós 14.000 habitantes e vos... Claro que nós temos projetos bastante significativos na habitação, que são cerca de 7 milhões de euros do Plano de Recuperação e Resiliência. Noutros projetos do Portugal 2030 que também são máis alguns milhões. Tú en vivenda en habitación non tes competencia, non temos competencia, quero decir que a distribución competencial é diferente. Nós temos un Estado, bueno, pois o Estado das autonomías, o Estado tamén queda moi lonxe. É certo que eu xa vin máis ministros portugueses nos meus mandatos que, dende logo, que españois, non? E máis, estuveron ministros portugueses no territorio de Tomiño, en Goián, precisamente, a ministra Ana Bruñosa, non lembro de ministros do Estado español. É dicir que a falta de administracións intermedias, diputacións, Estado das autonomías, etcétera, fai que as cámaras de Cerveira manexen moitísimo máis diñeiro, teñan máis competencias tamén, pero que manexen moito máis diñeiro que a nós. Non sei se iso é positivo ou é negativo. O que si teño claro é que en Galiza os concellos estamos infrafinanciados, temos moitas máis competencias do que podemos dar, e bueno, pois debería ser algo a revisar, non? O financiamento do Estado das autonomías, que parece que se está vendo agora, pero sobre todo das administracións locales, que somos a primeira ventana aos veciños e veciñas, aos cidadáns, e donde recae absolutamente todo. A veces parece que somos un caixón desastre, donde nos cae todo e donde todo temos que solucionalo, e intentamos solucionalo, a verdade, pero bueno. Mas non temos a ponte pedonal, mas temos un camiño que nos une, que é o camiño Nossa Senhora do Norte. É verdade. Agora estamos na recuperación do camiño, dos camiños que levan a Compostela, dos camiños de Santiago, Xacobeos, bueno, a recuperación do camiño da Nosa Señora do Norte, que
que tamén é un proxecto moi bonito que temos aí para o futuro. E também temos, também nos podemos ligar pedonalmente pela ponte da amizade. Evidentemente, Claro, Que às vezes também não se justifica um Sim. investimento, como se falou, de 2 ou 3 milhões, quando nós temos perfeitamente a 1 quilómetro, temos uma ponte em que podemos fazer a passagem pedonal muito bonita e muito agradável também. Portanto, também temos que considerar isso. Pero se esta ponte, en vez de unir dous países, fose a ponte que estuvera o río Miño en Ourense, ten moitas máis pontes que unha. Polo tanto, Ten 5 ou 6. temos que ter conciencia de que somos un territorio conxunto. Sí, E sí. temos que estar cada vez máis irmanados e temos que cada vez tender máis pontes, non levantar muros, tender pontes. Pois agora que falades de proxectos e de futuro, a última rolda, a última conversa vai nese camiño. Comezo por Andrés, que o teño un pouco esquecido, para este 2025 ou de este prazo, esta vista 2025-2030, coa xenda que tanto se fala 2030, Andrés, dentro da túa visión para estes anos, o que poidas estar como valedor, cales pensas que son esas prioridades, esas cuestións importantes, que pensas que pode ser tamén ese paradigma 2030? Como ves a Eurocidade entre uns anos? Contanos un pouco. Futuro. Penso que a Eurocidade ten ser unha ferramenta para mellorar a calidade de vida dos cidadáns de un lado ou de outro, para que a xente se quede viva aquí, non se teña que ir fora a buscar outros traballos, non? Porque no lado galego, non sei, no lado portugués non coñezo moito, a población está moi envexecida, non. Quizás nos aquí temos unha oportunidade ca digitalización, de traer nómadas digitales, de digitalizar as empresas. Eu penso que temos que garantir a calidade de vida dos cidadanos tamén manteniendo o que é isto, non? Tampouco podemos ganar todo de empresas e destrozar un entorno natural, non? É un pouco que o principal reto, non? Pola parte de Cerveira, Manuela, aí desde a experiencia de tantos anos de circulando para un e por outro lado, agora como valedora, como ves a Eurocidade nos próximos 5 anos? Cales son os principais retos, as principais oportunidades, por onde poden ir as cousas? Sempre melhorando as relações, sempre na senda do progresso, projetos em comum, melhorando, portanto, com o carnê de cidadão transfronteiriço também, portanto, também essas burocracias serem alteradas para que tudo seja mais fácil. Penso que será por aí. Da parte política, alcaldesa, si o corpo e os veciños o queren e continuamos aí no cargo, que non sei, que cousas che veñen á cabeza hoxe, chegas á casa e dis teño tal idea, ou díxome Andrés tal idea, ou díxome veciño tal circunstancia, tal reto, non sei, como ves a Eurocidade a 5 anos vista? Bueno, eu vexo a impulsada, se se continúa traballando tamén na ECT, no marco de todo isto que se está traballando en torno ao río, e eu creo que temos moitos retos por diante, non? Bueno, pois o reto das empresas que falábamos, pero tamén o reto da conservación do río Miño, que ahora mismo para nós é está sendo un problema, non? O Miño está mal. O Miño, bueno, pois ten moitas especies invasoras, está cuidado de maneira desigual dun lado e de outro. Non existe un instrumento capaz de poñer orden nun recurso natural tan importante, pero que, bueno, pois a verdade é que, bueno, pois están os comandantes da Armada, que son os máximos competentes no río. Eso xa é unha cousa extraña, non? Que a estas alturas, pois esa Armada que manda un pouco no río. E como deberíamos, como iso, Sandra? Claro, os máximos a través da Comisión de Límites e de todo o que é, bueno, pois, por exemplo, a ordenación da pesca, a ordenación da caza no río, pois son as armadas portuguesa e española, non? Ajá. Pensei que estabas falando da Confederación Hidrográfica. No, a Confederación é outra figura. Entón, bueno, eu creo que nos xuntamos e hai mesas nas que se traballa do ambiente do lado portugués, do lado español, pero realmente falta unha intervención decisiva
como decían antes, bueno, pois os estados que dalle moi lonxe o río Miño e o hándicap que ten que ser de ser periferia. E o río máis importante de Galicia, eu creo que neste último tramo necesita darlle unha volta. A nivel ambiental temos contaminación do río, temos as especies invasoras, a lavaza, esta alga que está inundando o río, e eu creo que temos moito pendiente que facer no ámbito tamén do ambiente. E do lado de Cerveira, presidente, como anfitrión, que lle pedimos aos próximos anos nesa Axenda 2030? Ahora que comentaba Sandra tamén a cuestión do ambiente, venme á cabeza a ecopista, que, bueno, evidentemente tamén axuda un pouco a visualizar a importancia do río. A ecopista que está moi ben do lado portugués, do lado galego non é absolutamente nada, é dicir, venseme á cabeza unha ecopista fantástica comunicando os dous lados, 100 kilómetros de percorrer. Sí, hai proxectos para facer ese anel verde. Bueno, do lado galego interpretan a norma de outra maneira da Rede Natura e, por lo tanto, non se permite esa construción. Xa. O sea, é difícil explicarlle aos veciños e veciñas de Tomiño que para ver o río teñen que cruzar a Portugal, porque ali hai administracións interpostas que non autorizan unha intervención, non digo desas características, porque non hai que duplicar, hai que complementar. Se nun lado teñen unha cousa, nos deberíamos ter outra diferente, non? Pero sí que permita valorizar pois o río Miño como é debido. Sí, dicía, presidente. Não, que de facto esta questão do rio Minho, que é uma questão muito preocupante para nós, quer em termos económicos, relacionado com a pesca, e nossas espécies gastronómicas muito conhecidas, a lampreia, o sábel, a solha, o meixão, toda essa questão mais da tradição da pesca e da economia, mas também, obviamente, do ambiente e dos próprios caudais dos rios. Tem sido uma preocupação constante, mas é outro exemplo de como nós temos uma preocupação, temos um problema, queremos resolver, e depois, de facto, os Estados centrais não se conseguem entender, nem conseguem criar as condições para podermos ter aqui, e neste caso quase somos prejudicados por ser um rio internacional, porque um rio internacional tem dois governos competentes sobre ele e não se entendem em matérias tão importantes e que são de debate até europeu, estratégico europeu, como é a sustentabilidade, como é o ambiente. Ninguém se entende para conseguirmos ter aqui um caudal como deve ser, uma limpeza do rio que já devia ter sido cuidada há muito tempo, a preservação de facto das espécies naturais e de facto cuidar melhor até o próprio assoreamento do rio. São tudo preocupações no fundo que são debatidas todos os anos nos fóruns corretos em que nós participamos, mas depois efetivamente os governos centrais não tomam decisões, e é uma preocupação da minha parte bastante significativa. Claro que nós trabalhamos naquilo em que nos compete e em que temos as armas suficientes para conseguirmos concretizar. É isso que temos vindo a fazer, com as agendas comuns, com os eventos, com as atividades, com a partilha de recursos, com a partilha no fundo agora até seguramente quiçá no futuro, na partilha na questão mais industrial e empresarial, que iremos fazer um projeto em princípio em comum. Portanto, da nossa parte, nós trabalhamos em comum para ter um território mais dinâmico, conjunto de pertença da Eurocidade, e, claro, contamos é que os governos centrais e a própria Europa, penso que têm essa sensibilidade, mas que os governos centrais entendam, de uma vez por todas, que este é um território único, que temos uma força única e que somos, de facto, um motor da própria região. E como dizia a Sandra, efetivamente, também nós, na estratégia do ICT Rio Minho, já incluímos um projeto, que é um projeto também importante em termos turísticos e ambientais, que é o Anel Verde, a circulação de facto neste território através de ciclovias, através da natureza, mas que não foi, curiosamente, apoiado aqui pela CCDRN em Portugal, o que é estranho, sendo este um território de fronteira e sendo este um projeto estratégico para estas fronteiras daqui, depois não foi aprovado. Vamos insistir, obviamente, porque pensamos que é bastante importante e um exemplo até em termos de fronteira. São 16 concelhos do lado galego, 10 concelhos do lado português, que têm um projeto em comum e que depois não é apoiado. É porque estamos falando todo o tempo, queridos convidados, de proxectos que necesitan anos.
E polo medio está a política que é moi cortopracista, non? Que son 4 anos, son 5, son 3, son 2. Bueno, e son os estados que toman decisións. Isto é un territorio internacional, non podemos esquecernos. O río Miño é un río internacional e iso é un problema para o propio río, porque todo o mundo opina, debate, pensa, pero non hai ninguén que se ocupe de executar. O que decía o presidente, verdad? Asistimos a foros ano tras ano e bueno, pues non se acaban de tomar decisións porque as fronteiras quedan moi lonxe dos lugares, moi lonxe de Lisboa e de Madrid, centros de poder. Exactamente. Entón, bueno, pues ese é un problema. Eu teño unha queixa, querida valedora. Entro eu en internet, non? Eurocidade Cerveira Tomiño.eu. Por que querida valedora, querido valedor ou calquera dos 4, por que Tomino e por que non aproveitamos esa confluencia galaico-portuguesa e poñemos NH? Sí. Tomiño, como xa pasa en moitas outras webs galegas onde se pode ver ese NH para que non diga Tomino. Xa sabemos que o ñ en internet, o ñ español non está. Pois a verdade é que porque dende hai moitos anos é tomino.gal Tomino. Sí, así foi concebido e pois seguramente pois é un erro. Non vai ser que si poñemos o H somos demasiado portugueses. Exacto. Terrible. Así foi e así continúa, a verdade é que é unha cuestión de costume, non? Como contactamos cos valedores, Andrés? Pues perdón. Sí, Andrés. Pues tedes un correo electrónico que ahora non me sei de memoria, pero tamén penso que se pode contactar cas cámaras de Cerveira e tamén nas redes sociales. Hai un perfil en Instagram, en Facebook de Eurocidade Tomiño Cerveira Tomiño. Podes escribir aí, poden derivar fácil. Ou directamente ás cámaras ou polos... Sí, Manuela. Geralmente somos acompanhados, sempre que temos reuniões, somos acompanhados por técnicos, quer de Tominho, quer de Cerveira, debatemos as nossas ideias e depois eles são os executivos, não é? Nós não somos mais que damos conhecimento, tomamos conhecimento e damos conhecimento. Depois a parte de execução, depois já pertence aos municípios. Portanto... nós também temos o correio eletrónico, como disse o André, e depois a partir daí as pessoas podem fazer a queixa ou procurar-nos a nós, toda a gente, no caso da Cerveira, toda a gente me conhece, e depois eu transmitirei à Câmara. Pois nada, agradecervos a vosa presenza, foi un programa espectacular, unha conversa moi boa, eu disfrutei moito, supoño que a xente que nos está escoitando, aínda que sexa unha conversa en tempos de que queremos todo rápido e en 2 minutos xa para falar de unha velocidade necesitábamos esta oriña e pico. Agradecementos, os últimos 10 segundos, se queredes algún recordatorio, algún outro agradecemento, algún saúdo que queirades, Andrés. Moitas gracias. Nada, Sandra. Moi ben, un saúdo a todos os veciños que viven na fronteira, que as fronteiras son lugares vivos, dinámicos e cheos de futuro, e aí estamos as cámaras e os concellos para garantilo. Sí, Manuela. Também quero agradecer, portanto, o convite. Antes de mais, quero agradecer o convite e deixar um voto de bem-estar a todos os cerveirenses e tominhenses que somos mais vizinhos, e felicidades para toda a Galiza e para o Tominho. Maravilla, e acabamos co anfitrión. Presidente, as últimas palabras. Para mim foi um gosto estar neste programa, neste podcast que fizeste aqui em Vila Nova de Cerveira, na nossa Eurocidade, e obviamente cumprimentar todos os cerveirenses e tominhenses que nos estiveram hoje a ouvir e desejar que cada vez mais o nosso território e a Eurocidade seja mais forte e consiga atingir os objetivos que se predispôs. Obrigado. Pois obrigadísimo aos 4. Ata aquí este programa en conxunto entre Radio Ariz e Radio Cerveira. Recordade que estamos en Radio Ariz no 107.2 da FM, en Cerveira aquí no Alto Miño no 93.6, e tamén recordade que este é un podcast galaico-portugués que se pode escoitar en iVoox, en Spotify, en Podgalego, en Apple Podcast, en todas as plataformas, cando que irades.
Seguídenos tamén nas diferentes redes, en Facebook, en Instagram, en Twitter. Agradecervos a vosa escoita, o voso tempo. Seguimos preparando novos contidos. Un abrazo para todos e para todas. Hoxe marchamos desde aquí, desde Cerveira, neste programa Irmán na Radio Irmá de Cerveira. Como dicimos, marchamos cun tema de Ana Moura, que tamén o merece, ese tempiño de para Ana e para o fado. Marchamos con Agárreme. Chao, chao, obrigado.